María, sigue pasando as follas deste conto tan bonito. Pois sí, É mira. moi, moi visual, con uns dibuxos moi especiais. Pois mira, un álbum ilustrado titulado A Balea, de Benji Davis, publicado por Andana, e a verdade é que ten moi pouquiño texto, pero xa casi imaxes, non sei, isto de unha imaxe vale máis que 1000 palabras, pois Pois con sí. isto pouca explicación fai falta, non? O protagonista é Noé, que vive con seu pai e 6 gatos á beira do mar. Entón, Noé un día, claro, seu pai marcha porque é pescador, entón marcha prácticamente todo o día e el bota só casi todo o día. Pero bueno, pois un día vai á praia, outro día vai por aí a facer cousas. Bueno, a cuestión é que mentras daba un paseo pola beira do mar, pois atopa unha pequena balea que estaba varada na area. Entón di, que vou facer eu con isto, claro. Non a vou deixar aquí soa. Non a vou deixar aquí soa, pero claro, el tamén se sinte só, a balea está soa, E cando dous persoas, e e xa cando non che dous pode seres ler están máis. sós, a ver o que sucede. Non, non, A non, verdade é que non, historia, é unha non. historia moi bonita de Ademais, amizade. sí, e ademais que iso que para nenos pequenos, porque ten moi pouco texto, pero así é todo, como ten o que decías ti, María, as imaxes tan explícitas e tan bonitas que podemos ir, os que non saben ler van vendo e os maiores Sí. podemos ler, pero creo que non só para nenos pequenos, sino que podemos, creo que, como decimos sempre, María, para todas as idades. E que, como é unha historia de amistade, amistade que sí que pode haber entre animais e persoas, aquí temos o exemplo. Pois nada, vamos a suxerir hoxe, para, en principio un conto, pero para todos, a Balea. E decíamos que de Benji Benji, pero Davis.